Estaría moito máis a gusto se os mariñeiros, que son moito máis responsables que a vostedes, seguiran acampados en San Cayetano, porque aí é onde vostedes se moven ben. Donde vostedes se moven ben é no terreno embarrado, porque a vostedes non lles interesa para nada a situación que teña o cerco, ni moito menos. A vostedes interesa embarrar o terreno, porque vostedes levan falando do reparto, pero vostedes ainda non foron capaces de poñer nin un solo criterio encima da mesa, saber en que zona perdemos, en que zona ganamos. Non foron capaces. Por qué? Porque vostedes pretenden seguir embarrando o terreno, do cual o partido que ten o apoio dos galegos e das galegas non lles vai entrar no xogo. A vostedes xo os puñeron e xo os situaron onde os tiñan que situar. Vostedes, con un partido residual, prácticamente, o Bloque Nacionalista Galego, hai en concellos que non chegou ao 2% dos votos, no conxunto de Galicia non chegou ao 5% dos votos. Xa me dirá, aí pola súa dereita, en menos de 6 meses, 63.000 votos. Casi nada. Os que parecía que, según decía o representante de AGE, que estaban disparados para arriba. Ahora empezan. E, polo outro lado, pois, que quere que lle diga do Partido Socialista? Non hai nada máis que ver os medios de comunicación hoxe, que creo que ayer os berros sentíanse aí nos pasillos do Parlamento. Dicen os medios de comunicación. Eu non, que estaba traballando, estaba na comisión. Señor Balseiro, supoño que o tempo que lle resta lle chega para a cuestión. Pero eu non pretendo divertidos parece que anduveron vostedes entre vostedes mesmos. Mas ben o que fixeron, non sei se é divertido isto. Ahora vostedes o que están divertindo con ese tipo de actuacións é aos galegos e as galegas. Esperemos a ver o que pasa o martes, que ao mellor ainda os siguen divertindo máis. Ahora, nos divirtan tanto que ao mellor os galegos e as galegas se encargan de que non divirtan tanto, porque lógicamente, se non se entenden entre vostedes, malamente poden pretender vostedes defender nada. E entrando, señora presidenta, se me permite, no tema que nos ocupa, eu teño que dicir que o Partido Popular sempre defendimos nesta Cámara, e volvemos a defendelo un día máis, é dicir, no día de hoxe, que só apoiaremos un cambio de sistema de reparto que beneficie o conxunto da flota do cerco. Solo. E o que non aceptaremos son propostas que prexudican cando menos a Comunidade Autónoma de Galicia. Se vostedes as aceptan, é un problema de vostedes. E curiosamente, e con datos na mesa e sobre a mesa, temos demostrado que o modelo que defende o Partido Socialista e que defenden os grupos da oposición, primando os criterios de reparto por tripulante, suporía a perda dun 20% das posibilidades de pesca que ten esta flota en Galicia en este momento. Iso é o que defenden vostedes, pareceme ben. Pero para poder dicir isto e para poder facer isto, hai que votar os números. E este grupo parlamentario votou os números. Vaya rematando. Termino, sí. Que dañe nada, E resulta, sí, moitas gracias. E resulta que co modelo alternativo que presenta o Partido Socialista e que presentan os grupos da oposición, pois perderíamos moitísimo. Andalucía ten 1.100 tripulantes, Galicia ten 1.228 tripulantes. Así que na zona 9A, nada máis que na zona 9A, perdemos o 50% da cota do Xurelo, onde temos ahora mesmo prácticamente o 99%, o 97,7%. E eu pregunto, como vostedes lle poden pedir á conselleira, ou como vostedes lle poden pedir ao Goberno de Galicia que defenda unha postura na que Galicia sale perdendo? Vostedes non ven que pedíndolle... Señor Balseiro, non podemos continuar. Vostedes non ven que pedíndolle ao Goberno de Galicia que defenda unha postura na que Galicia perde, que máis van perder son vostedes?